No mundo da vela Siradella, Campi Ría da Rosa, Fixius e Pico Norte leváronse o trofeo Elidente, os favoritos non deron tregua e alzáronse co prezado cetro nas súas respectivas categorías. Finalizou en Rianxo unha nova edición do trofeo Elidente cunha brillante segunda xornada organizada polo Club Náutico de Rianxo, onde a mar e o vento aliáronse para ofrecer unhas excelentes condicións coas que a vintena de veleiros participantes voaron sobre a Ría da Arousa. Bocinazo puntual tras un sinal de atención que estaba programada para unha da tarde. Tras os cinco minutos de procedimento, o oficial principal a cargo da regata, Carlos, daba paso unha saída limpas en for de liñas. Estaban citadas as catro clases que tomaron parte o pasado un de xuño, regata, regata cruceiro A, regata cruceiro B e cruceiro No inicio, os veleiros navegaron con tan só cinco nós do nordeste Pero trans os minutos de percorrido, a componente foi rolando a esquerda A noroeste e cun folk insuflaba ata 15 nós de intensidade nos panos das embarcacións Con esta premisa meteorolóxica, os favoritos non fallaron E de ser líderes provisionais, converteronse en gañadores finais do trofeo elidente de 2019